Que tal, saúdos? Moi bons días, segunda xornada de Fitur e segunda xornada tamén de La Voz de Galicia aquí nesta edición da Feira Internacional de Turismo. Xa ven o ambiente, a xente, a cantidad de persoas que tamén visitan nesta segunda xornada este pabillón o 9 no que se concentran as actividades, os destinos, tanto en Tour España como en Tour Galicia, os destinos dos municipios galegos. Imos coñecer en primeiro lugar, ofrecerlles en primeiro lugar neste xoves un destino. Imos a chegarnos a Mariña Lucense, a un concello en particular da man da súa alcaldesa que xa está por aquí nesta mañá de xoves e coa que imos conversar durante uns minutos, é a alcaldesa de Burela, Carmela López. Moi bo día. Que tal? Bo día. Grazas por acompañarnos. Comezamos hoxe contigo coñecendo pois ese rincón, non, especial dentro da Mariña e deste ademais presentación esta tarde, formando parte da Mancomunidade. Que destacarías, sobre todo dese destino pouco masificado, destino cun ritmo máis slow, non, como se di agora, é unha das vosas grandes fortalezas? Pois mira, o primeiro que quero destacar, que xustamente o acabas de trasladar, é que vimos xuntos todos os concellos, non? Oxe, ás 5:30, coa Mancomunidade. Isto é moi importante porque nesta inmensidade, se Burela viñera sola, pois costaríanos, non, ter espazo. E creo, honestamente, que estamos traballando ben, dende hai uns anos, que estamos traballando unidos e que estamos apostando por ese turismo slow, que ademais vai demando que tamén se traballa na provincia. E necesitamos cada un, evidentemente, ensalzar o noso territorio, no caso de Burela, pois ese turismo mariñeiro, non, sobre todo, pero ir da man, se vos quedades á presentación, veredes esa peza audiovisual que pon en valor a Mariña Lucense, que para min non é por ser dali, pero dentro do país creo que é un recuncho que todavía está por descubrir. É fundamental, en Burela así o pensamos, non, manter a nosa esencia, a da nosa xente, que os turistas, cando veñen, simplemente se integren na nosa forma de vida. Creo que é o que máis lles gusta, chegar ali, visitar o noso barco museo, que é a nosa joia da corona. Non sei se o coñeces, pero se non tes que vir a visitalo. E convivir pois coa nosa esencia, non? Medramos gracias a ese traballo que nos deu o mar, e seguimos apostando non solamente por eso, sino tamén porque sexa un destino durante todo o ano. Tamén traballamos moitísimo no turismo deportivo, que atrae pois a tantas familias, pois co enduro, co fútbol sala, non, tamén co fútbol, con campeonatos de baloncesto. Deslocalizamos ao longo de todo o ano. Eso creo que é moi importante para os concellos tamén. E como un indicativo a medir, creo que nós o que temos que conseguir é aumentar a pernocta, porque xusto, non, Burela turísticamente pois non é a primeira elección que teñen na Mariña, non, pasan por ali, pero non deciden quedarse a dormir. Así que creo que temos que traballar en eso e continuar con ese tipo de eventos, coidar os nosos recursos. Agora situamos o molde do Faro tamén como outro recurso que poden ver na Vila do Medio, pois fixemos un recurso natural, non, dun castiñeiro, convertímolo en banco. Son pequenos detalles que van sumando para que a xente queira vir, nos queira coñecer e queira saber máis de nós. E claro, é importante porque a tendencia turística vai mudando e, por tanto, dende o punto de vista local, da Mancomunidade, pero tamén das políticas provinciais, agora, ademais, como presidenta da Deputación, estánse preparando, polo tanto, para que ese turismo, que sí que desexa outras cousas, que quere máis experiencias, atope na Mariña un destino ideal, non? Xustamente, polo que temos que apostar sempre é por experiencias e que convivan co que somos e co que temos. Non queremos ese turismo masificado e cambiar a nosa forma de vida, a nosa ruta e a nosa natureza, non, que ao final é o máis importante que sabemos que temos na provincia. Nós creémolo, entón temos que conseguir que os demais tamén o crean, non, e confíen en eso.
E xa adiantaba un pouco que van a topar, non? Porque falaba dese castiñeiro centenario recuperado hai pouquiño tempo, ese molde do Faro cunha creación artística, vencellado ao arte, falaba tamén dese turismo deportivo para desestacionalizar, non? Con importancia tamén porque o deporte move a moita xente. Ese barco museo que dicías a vosa xoia, non? Un barco museo Reina del Carmen. O turismo tamén vai ligado moito á gastronomía, e vostedes, produto do mar, 100% da vosa zona, pero ademais moi valorado polos turistas. Totalmente. Sabedes que o bonito do norte coñeces en todo o país como bonito de Burela, aparte de bonito, pois a pescada e todos os produtos do mar, hai moitísima xente que se achega a Burela para degustalos, para probalos, e insisto, non, tamén é un valor de toda a comarca e de toda a provincia que temos que saber coidar. Imos rematar cun convite. Como dicíamos, hoxe arrancamos aquí dende Fitur, arranca a Voz de Galicia dende Fitur coa alcaldesa de Burela, pero tal e como nos conta ela, pois tamén con esa mirada posta no destino da Mariña Lucense, que vai ser a presentación esta tarde a través da Mancomunidade. Hoxe, esa primeira, pero por aquí van pasar moitos alcaldes, representantes locais, comarcais, e van ser os encargados de vender o seu destino. Non sei se xoga con vantaxe ou non ao ser a primeira, pero claro, atractivos hai moitos, fortalezas moitas en todos os destinos galegos, por suposto, para que un diga voume chegar a Burela, voume chegar a Mariña, pois este ano e non a outro destino. Como os convencemos? Pois mira, iballes dar unha opción, pero voulles dar ata 3. Primeira fin de semana de xuño temos as festas patronais. Duran 15 días, así que poden elexir cando vir. Merece moitísimo a pena. É un atractivo, por exemplo, nas festas a alfombra floral, de temática variada, de feito, ou a procesión marítima, que son como, bueno, pois dous eventos así importantes. Outro fin de semana, por si en xuño non poden, vir á Feira do Bonito, primeira fin de semana de agosto, e outra moi especial, así, para xente máis nova, aínda que ven xente de todas as idades, o Sá do Mar, o noso festival, que vamos pola 12ª edición, así que aí quedan eses 3 para que nos poidan vir a coñecer. Sí, que se nos esquecía efectivamente, unha oferta máis cultural, tamén importante e xa consolidada, tal e como mencionaba a alcaldesa, así que, bueno, moitísimos motivos, diferenciase Burela e a Mariña, pois por estas cuestións das que nos falou a alcaldesa, cada vez son máis os que descubren e os que se enamoran dese rincón, que sexan moitos no 2026, ademais desde pois esa visión, non, de facelo dunha maneira desestacionalizada e ademais con esa convivencia que beneficia a todos os veciños. Que vaya ben por aquí por Fitur, alcaldesa de Burela, grazas a ti. Moitísimas gracias a vos. Grazas por acompañarnos nesta edición de Fitur. Comezábamos hoxe, como escoitaron, con Burela, pero vai ser un día, un xoves, no que imos seguir trasladando pois todos os atractivos dos moitos destinos que se promocionan estes días aquí en Fitur, segunda xornada da Feira Internacional do Turismo, e aquí vai seguir La Voz de Galicia.